I've got another confession to make. I'm your fool. Everyone's got the chains to break. Holding you. O premio deste ano é moi merecido. O chaval que se poñía moi nervioso no Fútbol 11, pidía o cambio na primeira parte, se pidía o cambio, entón el, así que se cansaba, non quería sufrir, deixaba xa de xogar, quería abandonar. Creo que todo fruto do seu carácter. Eu conozco xa desde fai bastantes anos, leva entrenando comigo tamén uns cantos, a humildade que ten Arturo en todos os entrenamientos, en todos os partidos. Creo que a base de que Arturo nun futuro próximo poida destacar no mundo do fútbol que a veces é algo que moitas veces é moi complicado. Sempre foi un xogador fundamental para o equipo, sendo o máximo goleador. Espero que aproveiten para onde vai, se vai para o sitio, que aproveiten, que lle sacen o máximo. E eu non descarto velo xogando na categoría alta. Bueno, Arturo, quero darche a enhoraboa por este premio, creo que moi merecido. Espero que che sirva para nun futuro conseguir aquilo que te propoñas no mundo do fútbol. Sobre todo o que che pediría é que non cambies, que sigas así, chegues a donde chegues. Estoy muy orgulloso de haber compartido el vestuario contigo, porque ahí es donde realmente se ve lo buena persona que eres, además del gran jugador. Solo te voy a dar un consejo, que recuerdes de dónde vienes, porque solo así vas a poder seguir cosechando tantos éxitos.